E tamén bota calor, non? Non. Sí. Sí. Hola, hola. Bueno, estamos, non? Empezamos entón coa sesión do pleno ordinario do mes de abril. O primeiro punto de orden do día é a aprobación da acta da sesión anterior, que é a do 30 de marzo. Partido Popular, algo sobre a acta? Boas tardes a todos, pois non hai nada que comentar. Nada. Partido Socialista? Como se non va a repetir aquí o que se dixo na primeira acta de que nos decíamos que non había que mover máis que un pleno e aquí vamos a decir o mismo, pois vamos a estar. Vale. Venega, algo que decir sobre a acta? Non. Pasamos entón. Votos a favor da aprobación da acta? Abstencións? Vale. O segundo punto é a adhesión á central de contratación da FEMP. Bueno, tal e como se comentou na Comisión Informativa, traise o acordo a proposta de que o Concello se adira á central de contratación da FEMP porque consideramos que eso facilitaría e faría máis interesante en mellores condicións contratacións de diversos servicios para o Concello. Partido Popular. Bueno, presentan unha proposta da Xunta de Goberno Local para adherirnos á plataforma central de contratación da FEM, que existe desde o ano 2014 e que, polo que podemos ver, ten en vigor 3 acordos marcos referentes á mediación de riscos e seguros, o suministro de gas natural e o suministro de enerxía eléctrica. Entendemos que a adhesión a esta central de contratación non implica en ningún caso a obriga do Concello de efectuar as contratacións a través da mesma e que se pode optar por este sistema para todos os servicios e suministros para un só ou para varios deles. O único que podemos decir ao respecto é que parece mentira que tardaran 2 anos en darse conta da súa existencia, se o único requisito que lle pedía intervención para o levantamento dos reparos, que dende hai bastantes meses se lle veñen poñendo as facturas de gas natural, era estar adherido a esta central, pois non se entende moi ben que esperaran ata agora para facer este trámite que é puramente procedimental. Nada máis de momento. Partido Socialista. Nos xa recomendamos a Comisión Informativa, non temos inconvinte en que se pague a través da FEM e bueno, o problema é que traían que usaron así o pleno así como a Comisión Informativa previa a este pleno era todo un pouco un tuto revoluto, que traían parte que a proposta era adherirse a contratación da FEM e logo que si a luz e que si non sei que, informe de intervención, pero parece ser que bueno, supoñemos que quedou claro, ou polo menos a nós creemos que quedou bastante claro que a proposta que trae o Grupo do Goberno é simplemente a adhesión ao plan de contratación da FEM. Si simplemente eso, nós estamos de acordo. Si solamente eso, si nos... Venega. Non, nada máis, moito máis que engadir. Nós estamos tamén de acordo en adherirse a esta central para contratar sobre todo o servicio da luz, que é algo que hai que resolver canto antes.
Bueno, pois efectivamente a adhesión á central de contratación da FEP non implica que obrigatoriamente o Concello se teña que acoller a esta central para contratar, pero sí que o permite, vale? O que precipitou a adhesión a esta central foi efectivamente a contratación do servicio de suministración eléctrica. É dicir, a idea sería a idea do equipo de goberno é que este sea o primeiro paso previo para a contratación do suministro eléctrico. Pero, bueno, este punto en concreto, efectivamente, é a adhesión á central de contratación da FEP, tal e como queda recollido na proposta e tal e como se comentou e aclarou na comisión informativa. Algúnha intervención máis? Pois non. Non? Non. Partido Socialista, BNG? Non. Entón pasamos a votar. Votos a favor da adhesión? Vale. Ben, o terceiro punto da orde do día é recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, volvemos a traer a pleno, por terceira vez consecutiva, un recoñecemento, a aprobación de facturas que quedaron de anos anteriores. Como xa comentamos nas dúas ocasións anteriores, son case todas do ano 2016, salvo tres, unha do 2012, outra do 2013 e outra do 2014. Partido Popular. Bueno, pois efectivamente traen por terceira vez este recoñecemento, en este caso por un importe algo menor que o anterior, algo máis de 166.000 euros, e por terceira vez lle decimos que está preocupada polos proveedores locais que non cobran e porque o Concello incurra en un enriquecimento inxusto. Si realmente vostede estivera preocupada polos proveedores locais, como di, traería nun expediente separado as facturas destes que están sin pagar, como fai habitualmente para ordenar os pagos, que se separan as facturas do suministro eléctrico das demais, pero en cambio aquí nos traen unha mistura de facturas de proveedores locais e outros proveedores cos de electricidade. En este recoñecemento veñen un total de 348 facturas por importe de 166.913,24 euros. Das 348 facturas corresponden a proveedores locais 13, por un importe de 2.550,92 euros, é dicir, o 1,5% do total. O 90% das facturas corresponden a Gas Natural Fenosa e outras a outras entidades. E se vostede, como di, estuvera preocupada polo enriquecimento inxusto no que pode incurrir o Concello, comprobaría antes de contratar un servicio ou un suministro que conta con partida orzamentaria para facerlle fronte. Na teoría do enriquecemento inxusto, no ámbito do contrato administrativo, hai un elemento moi importante que vostede parece obviar e que é a existencia dunha orde da persoa ou órgano con capacidade para vincular a administración titular da obra ou prestación. É dicir, que para contratar ese suministro ou servizo tivo que existir unha orde por parte de quen pode contratar en nome do Concello. Vostede, un dos concelleiros con competencias ou a Xunta de Goberno local. É claro, pois, que a responsabilidade é únicamente súa e do seu goberno. O que pretende con esta presentación reiterada é trasladar esa responsabilidade ao pleno da corporación, no que para nós constitúe unha mostra máis da incapacidade para gobernar da que veñen facendo gala dende que o Partido Socialista e a señora González lle regalou a alcaldía e o goberno deste concello. Na administración pública, señor Alfonso, a contratación segue un procedemento formal para garantir que se respeten os principios de igualdade, transparencia, concurrencia e publicidade. O que fai vostede, aludindo ao enriquecemento inxusto, é poñer de relevo que fan contratacións sen respetar estes principios. Xa llo dixemos varias veces e llo reiteramos. Supeditamos a aprobación deste recoñecemento a que fagan o orzamento e inicen o procedemento de contratación de suministro de enerxía eléctrica que lle exixe a intervención. Non nos deixaron outra alternativa. Non entendemos, nin nós, nin ninguén, que faga máis dun ano que nos digan que están traballando no orzamento e non vexamos ningún resultado dese traballo. Sabe vostede que precisa dos demais grupos para aprobar un orzamento, pero alo menos con nós non tivo ningún contacto, non se nos deu conta de ningún avance ni de ningún borrador. Polo tanto, non resultan creíbles as súas afirmacións.
Partido Socialista? Bueno, o Partido Socialista xa anunciamos o noso voto en contra da comisión informativa e anunciamos o noso voto en contra simplemente por coherencia, porque creo que a segunda ou terceira vez que trae o mismo, exactamente a mesma proposta, sacou algunhas facturas, non sabemos por qué e como as pagou, e ahora ven a traer a mesma proposta que efectivamente estamos falando de facturas de luz e anda chorando polos Facebook e polas esas cousas que controla vostede, anda chorando por aí dicindo que non se lle pagan os proveedores de muros por culpa da oposición. Precisamente aquí non hai proveedores de muros. Como decía a señora do Grupo Popular, son moi poucos os proveedores de muros e basicamente a enerxía eléctrica o que usted debe, e é normal que a deba, entonces vainos a decir que son algunhas facturas de cando estaba vostede gobernando. Sí, é posible, pero é que nós, mentras gobernamos, deixamos un presuposto aprobado para pagar as facturas que estaban vixentes e pendentes de pagar. Que pasa? Que vostede non as pagou. Entón, como non as pagou, agora, por activa e por pasiva, e dando pena que toda a vida funcionou da mesma maneira, que a mí me pegan, a mí me hacen e a mí non me deixan pagar as facturas, pois ven aquí a botarnos a culpa a oposición. Está claro que o presuposto municipal é o que é limitado, e hai que asumir esa limitación do presuposto e hai que saber gobernar e marcar as súas prioridades. Está claro que a súa prioridade non foi pagar a luz, porque senón non viría aquí, e é a segunda vez que trae un recoñecemento extrajudicial de crédito. A súa prioridade foi pagarlle aos amigos de Telelalín, que aquí non se ve, unha factura de non sei cantos cartos, que lle pagamos a Telelalín para salir en Lalín, pero non fomos a Lalín a ver a televisión. Tamén a Eventos Insuela, tamén lle pagamos por unha outra factura de propaganda que non saleu en ningún lado porque Eventos Insuela non emite, creo que é unha cousa de internet ou algo así, pero como son amigos, pois antes de pagar a luz preferimos pagarlle a Eventos Insuela. Tamén agora facemos ben aquí unha colaboración con Montemar ou Monmar ou algo así, que non teño moi claro como se chama, porque parece ser que van a dar un paseo por Muros e iso vale 3.500 euros. E aparte deso, vamos invitar a comer, non sabemos un número indefinido de xente que vai vir a comer e vamos a facer un catering e tal. A luz está sin pagar, eso non importa, pero vamos a facer un catering e vamos pagar os autobuses que sean necesarios para pasealos, porque son amigos. E entonces ven aquí a decir que é culpa da oposición. É culpa súa, que non sabe priorizar. O sea, usted non levou ninguna sorpresa ca luz, porque a luz é unha cousa, si levou unha sorpresa como levamos todos os veciños de Muros ca subida da luz, pois había que prever esa subida, que o anunciaron por activa e por pasiva, pero non se trata só da subida, trátase da totalidade da luz. E como estamos bollantes e non temos deudas e podemos facer o que nos dé a gana, pois non solamente non pagamos a luz, senón que a esa persona que lle debemos a luz, pois poñémolo un pouco máis nervioso colocando na fachada do Concello uns focos de miles de vatios que como a luz non vamos a pagar, pois poñemos o Concello de colores. Está claro que o problema de non pagar esas facturas non é da oposición, está claro que non. A oposición, seguramente, o Grupo Socialista e non Caridad González, como dixo o representante do Partido Popular, temos culpa o Partido Socialista de poñer no goberno a Compromiso por Galicia, pero temos a mesma culpa ou menos que cando o Partido Popular vos puxo o BNG, porque hai que facer cabeza e memoria, e o Partido Socialista tiña 6 concelleiros e o Partido Popular creou con 20 que se cambiara ese goberno e que se puxera o BNG. E de aí, desas aguas veñen estes lodos, de todo eso, porque xa esta señora, cando marcharon do goberno, o BNG, deixaron 1 millón de euros sin pagar e iso era a proveedores de aquí, de Muros, do contorno. Non era a luz, era 1 millón de euros que deixaron sin pagar. E tivemos que acudir ao ICO para pagarlle a esa xente. Entón, deixamos clariño que o Partido Socialista, con esos temas, somos moi respetuosos, e pagamos a xente, e tuvo que vir aquí a xente a exixir esas facturas, e era xente de Muros, xente do entorno, xente pequenos comerciantes, que eso sí que é moi grave.
O sea, de verlle un pequeno comerciante 50.000 euros ou 20.000 euros e dicirlle pecha a porta que che arruinamos. Pois iso foi o que fixo o BNG onde esta señora formaba parte, porque formou parte de moitos partidos, pero daquela estaba no BNG. Entón, agora non entende como a oposición, despois de chorarnos en 3 ou 4 ocasións, e las vou llevar outra vez, ela cree que isto que se consigue por insistencia, por las llevo unha vez, outra vez e outra vez, e non cambio ni unha coma, porque traballar non traballan, está claro, e van a votar a favor. Nos votaremos a favor cando vexamos un presuposto. Se vostede tuvera feito o presuposto, seguramente podría pagar isto. E o problema que vostede di de que ten medo que o Concello caia en un enriquecimento injusto non sería a primeira vez, porque lle recordo que hai un montón de procedimentos judiciais onde lle están reclamando impagos e vostede non nos trouxo aquí. O sea, non nos pagou porque vostede non quixo. E outros que están pendientes, que ainda non chegaron ao xulgado, que ainda teñen a posibilidade ou a esperanza de que vostede lle pague, e non lle vai a pagar, e entonces xa o Concello acusado de enriquecimento injusto xa estuvo en moitísimas ocasións e está agora igual, porque hai moitas cousas que, como a señora alcaldesa dispara con pólvora del rei, pois estáse pagando con intereses e costas. O sea, que se o había de pagar cando lle viñeron pola porta a decir débese isto, no, eso non lo pago porque non quero. O mismo que fixo cando estaba no goberno do BNG, que contratou un plan de como se chama eso? Como se chama? De facer de organizar o Concello. Un RPT, fíxose a RPT, estuvo a RPT no Concello e marcharon sin pagala. E pagou o Grupo Socialista. Ese RPT, primeiro encargárona e depois non pagaron. E agora pasa o mesmo, o sea, eles dividen o presuposto e vamos facer isto, e vamos dar aos nosos amigos de Lalín para que sosteñan a súa televisión, e vamos a que veñan os de non sei onde a comer, e que veñan os cazadores, porque ao final o dos cazadores trouxonolo con un presuposto moi reducido, pero despois íbamos mirando polo miudiño, encontrábamos que dormiron en non sei onde, que comeron en non sei que, eso todo lo pagamos. E agora vimos a chorar aquí. É que, claro, o da luz non quer pagar a oposición. Non, señora, usted está desgobernando, gobernando mal. E as facturas que o Partido Socialista, que están aí desde cando marchamos nós, o Partido Socialista, que están sin pagar, quedaron sin pagar porque vostede nas pagou, porque nós deixamos cartos e presuposto para pagalo. Vale. Remato. Sí, a mí non me importa. A ver, faille gracia. A nós non nos fai gracia ninguna. Esta situación, eu creo que non lle fai gracia a nadie. A situación do Concello, situación económica na que se encontra o Concello, creo que non é para facer gracia. Falle gracia a usted. E, ademais, despois de chegar aquí e ver que o presuposto é reducido, non se cortó ni las uñas en poñerse o soldo polas nubes. No, a mí, yo primero. E luego que vengan los otros. O sea, os da luz van a cola. Pero ela non, ela cobra. Usted cobra todos os meses. Non se lle ocurre decir, pois vamos facer unha reducción como fixemos nós co ICO do 10% dos soldos dos políticos e dos funcionarios tamén, de parte dos funcionarios. Non, eso non se le ocurre. Non, que paguen. Pois mire, é tan fácil como que Unión Fenosa ou Gas Natural Galicia vayan ao xulgado e lle reclamen a lei. Como usted consinte que hai un montón de facturas reclamadas no xulgado e usted consínteo porque di que non o quer pagar. Da mesma maneira que chegamos ao extremo de que hai un accidente no Concello e esta señora con un seguro de responsabilidade civil non paga. Si queres cobrar, vas ao xulgado. Non sei por qué, será porque lle ten que justificar os honorarios de su amigo don Enrique con H. Será por eso. Porque hai unha rapaza que caeu, unha rapaza e un rapaz que caeu en non sei que sitio e tiveron que ir ao xulgado a reclamalo, porque esta señora non. E despois resulta que van ao xulgado e a compañía de seguros paga voluntariamente. Ese é o goberno de Compromiso por Galicia. De momento nada máis. Agora acabou? Sí. Vale. Venega? Ben, a respecto do mitin mensual, só facer un comentario por alusións, que se o BNG chegou a pactar co PP, como sería a alternativa? Sin máis. Por outro lado, que respecta o punto en cuestión que está en debate agora mesmo, sí que igual, xa teño dito moitas veces que todos temos que aprender de todos, non? E igual vou ter que darlle razón a señora González por unha vez, que temos cousas que aprender. Nós temos que aprender
Hoxe, en concreto, cal é o objetivo de traer por terceira vez algo que xa non se aprobou 2 veces sin negociar, nin nada. Nós manteremos o noso sentido do voto, votaremos a favor como nas outras 2 veces, pero entendemos que non ten moito sentido traer isto sin consensuar, nin sin falar con nadie, nin sin dar ningún paso máis alá, porque é evidente que non se vai aprobar desta vez tampouco. Partido Popular. Nós nada máis, xa deixamos claro o que pensamos. PSOE Nós tampouco. e BNG. Bueno, pois entón vou a contestar eu. Vamos a ver. Efectivamente, o Partido Popular condicionaba xa na anterior ocasión, o mes pasado, cando trouxemos isto a pleno, condicionaba a aprobación a contratación da suministración eléctrica e os orzamentos. Bien, acabamos de aprobar un punto que era a adhesión á central de contratación da FEM e como xa comentamos no punto anterior e como se comentou máis extensamente na comisión informativa, ese é o paso previo para a contratación do suministro eléctrico. Por lo tanto, é unha evidencia de que se está traballando na contratación da suministración eléctrica. Que queremos derivar a responsabilidade? Non, traemos a responsabilidade a donde hai simplemente, a toda a corporación. Temos que pagarlle, o Grupo de Goberno de Compromiso por Galicia entende que lle ten que pagar aos proveedores estas facturas, porque son servicios feitos e prestacións feitas, e, por lo tanto, esta xente ten que cobrar sean quen sean. Hai gastos, como xa comentei nas outras ocasións, que uns que non se poden prever e hai partidas que se rematan. É así, xa o expliquei nas outras ocasións. O presuposto é unha estimación de ingresos e gastos. A partida do suministro eléctrico, porque son a maioría das facturas que hai, non chegou no anterior orzamento por motivos variados. E aí se podería incluir que hai máis consumo eléctrico porque, por exemplo, se puxeron a funcionar pozos de bombeo que non estaban funcionando ou porque, como apuntaba no Grupo Socialista, se incrementou o precio da luz. Hai moitos motivos que poden facer ao largo do ano que unha partida non sea suficiente. Por suposto, tiñamos a alternativa de cortar a luz, pero non nos pareceu adecuado ou de apagar a luz, non nos pareceu adecuado. Co cal, no caso da luz, como de outros suministros que hai aquí, entendemos que hai que pagalas. E, efectivamente, hai 3 facturas de outros anos, como xa apuntábamos, que non son do actual Grupo de Goberno, pero que tamén entendemos que hai que pagar. Unha do lixo e outras 2 da SGAI. Por que non se pagaron no seu momento? Pois non o sei. Non é certo, como di a portavoz do Grupo Socialista, que deixaron un presuposto co que se podían pagar estas facturas. E vostede o sabe, porque foi a alcaldesa 7 anos nada menos. E sabe que as facturas de anos anteriores non se poden pagar no ano seguinte, o saben, nin sequera aprobando un presuposto, un orzamento. Por eso volvemos a traer estas facturas aquí, porque só hai 2 maneiras de que estes proveedores as cobren, ou que se aproben no pleno ou que vayan ao xuzgado efectivamente a demandar. Con respecto ás demandas que temos no xuzgado de facturas que non quixemos pagar, as que hai son as de un dos seus asesores anteriores. Pero non é porque non as quixéramos pagar. Nos limitamos a dicirlle que aportara o contrato que sustentaba esas facturas porque eran a nombre dunha empresa, non dun abogado. Non me interrumpa, que aviso por primeira vez. Eran facturas de un dos seus asesores que tiña, que vostede tan preocupada polos cartos públicos, pois se permitía o luso de gastar, se se pode demostrar documentalmente, 150.000 euros anuais en 2 persoas, en 2 asesores. Están os números aí para ver. E esas son as facturas que foron ao xuzgado que levou o seu asesor xurídico cando nós lle pedimos o contrato. Nós non fomos ao xuzgado, nin lle dixemos non lle queremos pagar. Dixémoslle aporte o contrato, que sustenta estas facturas e logo valoramos. E a resposta do seu asesor xurídico, sendo vostede a súa procuradora hasta que lle declaramos aquí a incompatibilidade, foi demandar no xuzgado o cobro desas facturas. Por certo, cobrou a metade ou menos da metade. Os xuzgados consideraron que se excedía no doble do que pedía. E se lle pagou de 30 e pico mil euros que pedía, se lle pagaron 16.000 aproximadamente. Esas son as que están no xuzgado. E insisto, non é certo que con un novo orzamento se poidan pagar estas facturas. E vostede sábeo, e minte
a propósito, intencionadamente, porque sabe que así non se poden pagar. Por que as volvemos a traer? Pois porque tiñamos a esperanza, probablemente seamos demasiado ilusos, de que vendo evidencias de que se está avanzando para contratar a luz, alguén recapacitara. Do Grupo Socialista xa sabemos que non hai moito que escardar. No caso do Partido Popular, pois agardábamos que vendo os avances, porque este é o paso previo, insisto, para contratar a luz, que se aprobara. Se se aproban ben, e se non, pois, os proveedores verán o que teñen que facer, e nós, pola nosa banda, o máximo que podemos facer é intentalo, seguilo intentando, e iso sí, advertimos de que en caso de que o Concello incurra en gastos que non corresponden por ter que pagar intereses de demora ou por costas, se as empresas teñen que acudir a un tribunal para poder cobrar, estudiaremos a posibilidade de derivar responsabilidades en quen vote en contra da aprobación do recoñecemento, porque é a terceira vez que o traemos. Co cal, pasamos á votación. Votos a favor da aprobación do recoñecemento. En contra? Pois queda rexeitada a aprobación. O seguinte punto é constitución da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero. Ben, vou ler a proposta. Creo que é a mellor explicación. A violencia contra as mulleres non é un problema que afecte só ao ámbito privado, senón que, pola contra, maniféstase como o símbolo máis brutal da desigualdade entre mulleres e homes existente na nosa sociedade. É un problema público e social de primeira magnitude, xa que representa un ataque ao dereito á vida, á integridade física, á liberdade e á non discriminación. Todos eles valores irrenunciables que proclama a nosa Constitución e o noso Estatuto. Considerando que os poderes públicos non debemos ser alleos á violencia, temos a obriga de adoptar as medidas necesarias para facer reais os efectivos eses dereitos. A coordinación é un factor determinante para unha mellor eficacia na prevención e detección dos casos de violencia de xénero, así como para conseguir unha mellor complementariedade dos recursos destinados a ofrecer unha intervención integral ás mulleres vítimas da violencia de xénero. Como consecuencia do exposto con anterioridade, propoño ao Pleno do Concello, primeiro, constituír a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, que quedaría como segue. Presidencia, alcaldesa presidenta do Concello de Muros ou concelleiro ou concelleira en quen delegue, que a presidirá. Vogalías, concelleiros ou concelleiras con competencias no ámbito da prevención e loita contra a violencia de xénero, persoal do Centro de Información ás Mulleres, do CIM, persoal dos Servizos Sociais Municipais, representante da Policía Local, representante das Forzas e Corpos de Seguridade, Garda Civil, Policía Nacional ou Policía Autonómica, representante dos centros educativos, representante dos centros sanitarios, representante de outras institucións, que, como acordamos aquí na Comisión Informativa, proposta do Partido Popular, Dirección Xeral de Igualdade. A Secretaría a levará a persoa técnica da Concellaría competente na materia. Segundo, a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero reunirase de xeito ordinario con periodicidade semestral e de xeito extraordinario ou con carácter de urxencia sempre que a situación o requira. A Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero poderá facerlle propostas ao Goberno local, sempre cando estas non supoñan ningún problema para a existencia e funcionamento da mesma. Esta última é proposta tamén do Partido Popular na Comisión Informativa. Esta é a proposta que traemos a pleno. Partido Popular. Ben, a Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero e a Lei Galega 11/2007 para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero recoñecen o ámbito municipal como idóneo para o desenvolvemento de accións tendentes a garantir a igualdade entre mulleres e homes, medidas de prevención e erradicación de violencia de xénero e establecen que a Administración Autonómica colaborará coas entidades locais para estes efectos. Esta mesa constitúe, desde o noso punto de vista, un instrumento operativo no que están representados todos os ámbitos municipais implicados
na loita contra a violencia de xénero, tratando de dar unha mellor, maior e máis eficiente resposta ante a gravísima vulneración de dereitos que se dá nestes casos. Dado que na proposta que a Alcaldía chegou á Comisión viña sin concretar o representante de outras institucións, propuxemos que se convidara a Secretaría Xeral de Igualdade, que depende da Vicepresidencia e Consellería de Administracións Públicas e Xusticia, non é Dirección Xeral de Igualdade, como pon erronamente na proposta, é Secretaría Xeral. De tal forma que esta poida coñecer de primeira man o que acontece neste Concello. Pedimos tamén que a Mesa poda facer propostas ao Goberno, que tamén ben recollido, con unha coletilla que non entendemos moi ben, porque é evidente que non tería moito sentido facer propostas que vayan contra o funcionamento ou a existencia da propia Mesa, pero, bueno, estamos conformes coa proposta e recolle as nosas incorporacións. Partido Socialista. Bueno, nos dixemos tamén na Comisión Informativa que estábamos de acordo, que nos parece moi ben, pero sentimos moito que esta mesa xa nace manca porque está nun concello onde non existe presuposto. Co cal, sí, moita intención e moita intervención humana, pero se fai falta calquer tipo de intervención ou calquer tipo de ampliación vai a ser nula porque non hai un presuposto para poder dotar a esa mesa de presuposto. Supoñemos que desde o Grupo de Goberno se solicitará a Xunta de Galicia e a Diputación da Coruña, se é o caso tamén, que surtan de algún tipo de partida a esta mesa, porque senón creemos que o funcionamento vai a quedar como o resto de cousas que están creando aquí este Grupo de Goberno, que non funciona ninguna. Venega. Ben, nós como organización feminista estamos non a favor, senón moi a favor desta mesa que se vai a constituir ou se vai a aprobar hoxe a súa constitución. O que sí nos gustaría é que esta mesa realmente funcione, que non pase pois como cando aprobamos o plan de dinamización do casco histórico ou moitas outras iniciativas aprobadas aquí que de momento que non están levándose a cabo. Consideramos que é un tema fundamental para a nosa sociedade, o tema xa non só da violencia de xénero, senón todo o que ten a ver ca igualdade real das mulleres no día a día da nosa sociedade. Por iso pedimos que se traballe desde o minuto 1 para que non se retrase como se está retrasando todo o demais e que isto empece a funcionar desde xa, porque como xa manifestamos tamén moitas veces en distintos plenos, entendemos que non se estaba facendo moito traballo a prol da igualdade entre homes e mulleres neste Concello. Esperamos que desta volta mude. Como xa manifestou Paula no pleno anterior, a revolución será feminista ou non será. Partido Popular, algo máis? Pois nada, esperamos igual que di o portavoz do BNG que sea efectiva e que vala para algo e que se leve a cabo e non quede no papel. PSOE. Vale, pois nós tamén decimos o mismo, que primeiro que nos gustou escoitar a intervención do representante do BNG defendendo a Constitución, que é moi raro oílos, e bueno, é moi positivo que se base esa mesa na Constitución española, e tamén nos gustou escoitalo dicindo que está en contra da violencia. Tamén é un paso moi importante para os representantes do BNG, sobre todo para o voceiro. E, dende logo, queremos que funcione esa mesa e volvemos a decir que supoñemos que haberá que buscar algunha fórmula para dotar a esa mesa de algunha partida económica porque non a ten e o Concello, o Grupo de Goberno non está facendo nada para aprobar o presuposto, co cal non hai outra fórmula para poder dotala económicamente e bueno, que funcione e que non pase como plan de dinamización da calle de arriba do casco histórico, que o único que vale para que aparquen dous coches que, por certo, é esperpéntico velos aparcados encima da pedra e ao lado da fonte. Venega. Nada máis. Bueno, evidentemente a mesa traemos a proposta, créase coa intención de que funcione, senón non traeríamos aquí
a constitución da mesa. En canto á partida económica necesaria para a constitución da mesa, nunca está de máis que haxa unha partida económica, pero dadas as principais funcións desta mesa, ni sequera é necesaria, polo menos unha grande partida económica, sobre todo tendo en conta as partidas que hai xa de servicios sociales e adicados á muller para as funcións que ten, que pensamos que pode incluso ser necesario, ser suficiente, perdón. Pasamos a votar a mesa local. Votos a favor da creación? Ben, o punto número 5 da orde do día é unha moción do BNG para a posta en funcionamento do servicio de noitebús. Explicádela vos. Sí. O Grupo Municipal do BNG de Muros, bueno, dou lectura a moción que presentamos. O Grupo Municipal do BNG de Muros presenta para o seu debate e aprobación do Pleno da Corporación a seguinte moción. Cando o BNG tivo a responsabilidade de exercer o goberno municipal no Concello de Muros, puxemos en funcionamento un servizo noturno de transporte de viaxeiros co obxectivo de facilitar a mobilidade da poboación entre as distintas parroquias do Concello. Foi o servizo coñecido como Noitebús. A posta en marcha do Noitebús supuxo unha importante ferramenta para impulsar o desenvolvemento do sector estaleiro do noso Concello, así como unha garantía de seguridade na mobilidade nocturna, principalmente da xuventude. A chegada de outros gobernos insensibles con este tema supuxo tristemente a desaparición deste servicio público, que dende a óptica do BNG seguimos considerando fundamental no dobre sentido antes citado de mellora da seguridade e da mobilidade no transporte urbano. O abeiro do establecido no artigo 25.2.g da Lei 7/1985, reguladora das bases do réxime local e o transporte público urbano, constitúe unha competencia propia das corporacións locais. E desde o Grupo Municipal do BNG propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, a posta en funcionamento dun servizo noturno de transporte urbano de viaxeiros ao longo do Concello de Muros, como mínimo entre o 15 de xuño e o 15 de setembro. Segundo, elaborar as modificacións regulamentarias e orzamentarias que correspondan para poder financiar o servizo noturno de transporte urbano de viaxeiros do Concello de Muros. Ben, por un lado, dicir, a respecto dos dous acordos, pedimos estas datas en concreto porque entendemos que cando aumenta a vida nocturna, hai festas nas distintas parroquias, hai moito movimento de vehículos pola noite e consideramos importante garantizar a seguridade de toda a xuventude que neses días festivos se despraza. Ademais, xa non unha cuestión de comodidade, senón de seguridade tamén. E o segundo punto, engadímolo xustamente para que de aprobarse, que se poñen en marcha todas as cousas que falamos na comisión informativa, a respecto de como se iba a dar ese servizo, en que condicións e demais. Partido Popular. Ben, pide o Grupo do BNG a reposición dun servicio que considera fundamental, sen facer ningunha valoración sobre o número de usuarios, os percorridos, o horario, o coste, o financiamento, o sistema de contratación, etc. O certo é que, efectivamente, existe unha carencia no Concello no que a transporte urbano se refire. Non hai transporte para ir ao centro de saúde, nin dende o casco, nin dende as parroquias, que a nós nos parece bastante máis fundamental que o nocturno, e tampouco hai para ir ao mercado ou ás praias. A proposta de poñer en funcionamento unha liña de transporte financiada polo Concello exclusivamente para o ocio nocturno non nos parece axeitada. Si, nos parece que o Noitebús pode evitar situacións de risco entre a xuventude, pero creemos, como manifestamos tamén na comisión, que os usuarios deben financiar alo menos parte do coste a través do pago dun billete. Tamén se poderían estudiar outras vías que garanten a seguridade. No Concello hai unha extensa flota de taxis cos que se podería establecer algún tipo de convenio ou acordo para facilitar a mobilidade dos xóvenes nas saídas nocturnas, como xa se están facendo en outros sitios. Entendemos que a proposta require un estudio máis profundo e análise de outras posibles fórmulas. Somos conscientes de que o transporte público por estrada require de medidas modernizadoras que o adapten ás necesidades actuais e á realidade social e xeográfica da nosa comunidade, e somos coñecedores de que neso se está a traballar dende a Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia. É un problema certamente complexo, pero non se pode permitir que moita xente non teña transporte para os seus desplazamentos e tampouco que moitos
dos buses que actualmente circulan polas estradas de Galicia en liñas de transporte regular diseñadas hai, en algúns casos, máis de 50 anos, vayan vacíos. Na comisión na que se tratou esta moción pedímoslle ao BNG que valorara a posibilidade de incluir que parte do coste fora sufragado polos usuarios, pero non deixou claro que estuvera disposto a incluir iso na proposta, polo que entendemos que sería inútil presentar unha emenda á moción, pero tal e como está non a consideramos viable. PSOE? Bueno, nos xa comentamos tamén e propuxemos o BNG deixar esta proposta en riba da mesa na comisión informativa, porque é unha proposta moi xenérica, sin concretar nada, absolutamente nada, volvemos a decir o mismo sin presuposto, e que o representante do BNG dixo na comisión informativa e pon aquí a chegada de outros gobernos insensibles, non sei a quen se refire, pero supoñemos que se refire ao Partido Popular, porque cando se creou o Noitebús había unha partida de 40.000 euros da Xunta de Galicia, cando gobernaba o BNG e o PSOE e o BNG. Esa partida retirouse, actualmente non existe, e cando estábamos gobernando o Partido Socialista aguantamos o Noitebús durante moito tempo, o tempo que pudemos aguantalo, porque o coste era moi grande e, bueno, dependendo dos números do Concello, pois aguantámoslo todo canto pudemos. O que pasa que o representante do BNG dispara e non sabe a donde, porque non controla moi ben e non sabe de quen foi a culpa, nin como foi, nin como funcionaba o Noitebús. E como sabe que é recíproco entre o Compromiso por Galicia e o BNG, que aínda que sea unha folla en blanco, vanse votar sí, xo acaba de decir ahora mismo, non me parece ben, pero bueno, votar igual, e entonces ahora traino así de forma tan xenérica que eu creo que non se pode votar a favor esta moción, porque non sabemos que é o que está pedindo en realidad, que el quer, o representante do BNG quer poñer en funcionamento un servizo de transporte noturno que sirva para mover os xóvenes ou a xente que sale de noite desde un extremo, supoñemos, porque tampouco di, dun extremo a outro do Concello, que nos parece ben e parecenos unha garantía para a xuventude, que de feito, desde que empezou a funcionar o Noitebús, os rapaces e a xuventude do Concello de Muros concienciouse en que non se podía andar cos coches e de feito baixou moitísimo a siniestralidade de noite, e quero dicir que foi moi positivo, pero o que trae aquí o BNG é unha cousa, é un globo ao aire, o sea, queremos que se poña a funcionar o Noitebús. Señor representante do BNG, usted sabe que os seus compañeiros de Compromiso por Galicia non teñen presuposto, nin pensan facelo, porque repite a alcaldesa por activo e por pasivo que non fai falta un presuposto para o Concello de Muros, así nos vai. Entón, sin presuposto, e estamos dicindo, se houbera mirado un pouquiño e preocuparse un pouquiño deste tema, vería que a partida da Xunta era de 40.000 euros. Creemos que o Concello de Muros, que non é capaz de pagar a luz, non está en condicións de poñer un Noitebús. Non sabemos, o mellor pois saca do outro lado e pon o Noitebús. Pero tamén apuntaba a señora alcaldesa na comisión informativa e creemos que ben apuntado que os problemas de transporte no Concello son bastantes máis grandes que o do Noitebús. Sin sacarlle, eu non quero sacarlle importancia nin relevancia á existencia do Noitebús, que creo, volvo a repetir, que me parece fundamental e unha garantía para a saúde dos usuarios da noite, da xente que sale de noite ou que salimos, ou sobre todo da xuventude. Pero efectivamente hai moitas máis carencias no Concello con respecto ao transporte público que o Noitebús, co cal, se vostede concretara un pouquiño máis que é o que está pedindo, porque vostede está pedindo, non sabe o que, sabe un transporte de noite, Noitebús, un bus de noite, pero non sabe nin como, nin que non paga, nin como non, pois sería cuestión de maduralo, de pensalo e de ser capaz entre todos de formar isto. Eu volvo a repetir que sería convinte que quedara en riba da mesa, que nos xuntáramos e que os portavoces dos grupos políticos e que fixéramos unha proposta en firme, que víramos a posibilidade de financiar isto parte o Concello ou parte os particulares, ou
ou incluso pedir presupostos e facelo de forma moito máis responsable que isto daqui. Eu volvo a pedir o mismo, que se deixe enriba da mesa. Non me parece ben que se desbote a moción, porque pareceme importante e pareceme, a ver, que exista o Noitebús. Por eso insistimos desde o Partido Socialista que se refaga esta moción e que cando vexamos a posibilidade de que sexa para algo e non salir daqui con unha moción aprobada sin un presuposto, sin saber canto vale, sin saber que non vai a financiar, como vai a funcionar, sin nada máis, un folio así de moi mala maneira, pois non valería para nada. Entonces, como nós temos interés en que si se faga e vala para algo, pois volvemos a propoñer o mismo, que quede enriba da mesa, que nos juntemos os grupos políticos, que fagamos unha proposta conxunta de como sería ese Noitebús, de como se financiaría, ver a posibilidade de que fora real e, bueno, volver a traelo. Venega. Ben, a ver, en relación ao feito de que a moción parece valeira de contido ou demais, nos xustamente o punto 2 o que pretende de aprobarse é que se elaboren un regulamentos, ese dote de se fan as modificacións orzamentarias necesarias para que se poña en funcionamento. No momento, nos non entramos en como hai que elaborar ese regulamento. Vale, nos ven unha proposta do Concello que debatamos ou que nos juntemos todos e fagamos entre todos, pero eso está engadido no punto 2. Por eso, como xa dixemos na Comisión Informativa, entendemos que o que tanto un grupo como outro solicita xa está incluído, non? A respecto do transporte público, do transporte interparroquial e demais, é un punto que nós levábamos destacado no noso programa electoral, estamos totalmente de acordo, xustamente presentamos esta moción porque entendemos que o primeiro paso é poñer en marcha un servizo que xa existiu, xa se demostrou que funcionaba, que era viable, e nos parece un bo punto de partida para empezar a mellorar o servicio de transporte público, todo. O sea, evidentemente, nos encantaría que existise unha liña interparroquial que funcionase todo o día, que conectase a todas as parroquias con centro médico, que a Casa do Concello, e que permitise as usuarias a vir a comprar ao mercado días de feira e que pudese axudar a que haxa máis relación social entre as parroquias. É evidente que estamos e apostamos por iso e nos parece que isto é unha primeira medida a ter en conta, unha medida que xa funcionou a respecto do que dicía a portavoz do grupo do PSOE dos gobernos insensibles, evidentemente referímonos a dous, tanto o goberno da Xunta, que en novembro de 2010 suprimeu a subvención para o Noitebús, que se aprobara no bipartito, desde unha das áreas de goberno do BNG, e despois de que en novembro se suspendera, en febreiro de 2011, 3 meses despois, o goberno do BNG en Muros apostou por manter, nos días de entroido, por poñer un exemplo, máis de 200 rapazas e rapaces do noso Concello entre o sábado e o luns utilizaron este servizo. Creo que son 200 persoas que tuveron a súa disposición un servicio de transporte público. Evidentemente, era cofinanciado, pagaban parte do seu billete. Entendemos que ten que ser así. Entendemos que eso, no punto 2, donde pedimos que se elaboren as modificacións regulamentarias e orzamentarias que correspondan, é donde ten cabida eso, é donde se ten que falar ou donde se ten que debatir. O sea, que consideramos, se queredes redactar o punto 2 de outra forma, a nos válenos, pero consideramos que o que pedides, tanto un grupo como outro, está engadido aí. Vale. Bueno, logo tendes o segundo turno de palabra. O primeiro turno de palabra noso nos decir que efectivamente xa comentábamos na comisión informativa que en materia de transporte público entendemos que hai moitas deficiencias no noso Concello. Como xa o dixemos ali na comisión informativa, hai casos tan graves como que hai parroquias que non están conectadas co resto de parroquias, como a parroquia de Torea, por exemplo, que non ten un transporte regular público de viaxeiros que veña a Muros ou que vai a Esteiro, ou hai situacións tan graves dentro do noso punto de vista como que ningún autobús da zona de Santiago ou Muros chega a Muros antes das 10 e pico da mañá, creo que chega, non? Co cal, se un alumno ou alumna, por exemplo, de bacharelato non pode vir no transporte
da ESO, do ensino obligatorio e quere vir en transporte público, non pode vir ás primeiras horas de clase, ou se alguén ten unha consulta médica ás 9 da mañán, non pode vir en transporte regular de viaxeiros, por exemplo, ou se ten que vir algunha historia antes das 10 da mañá. Entendemos que hai necesidades moi graves de transporte público no noso concello, como xa apuntábamos, son necesidades que xa se lle remitiron a través dun cuestionario que enviou a Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta, porque está elaborando un plan de mobilidade novo con isto de transporte a demanda. Non sabemos nada do resultado dese cuestionario, entendemos que están traballando nel, como nos trasladan dende ali, e creo que é importante saber se se van a resolver estas necesidades a través dese plan de mobilidade. En calquera caso, o tema do noitebus nos parece importante. Efectivamente, aquí xa se comprobou que deu bo resultado e que era un servicio demandado. Agora ben, hai que ver a viabilidade no tema do financiamento deste transporte público, porque non é fácil, hai empresas que se dedicaban a eso que non quedaron moi contentas co servicio, porque eles causaban bastante problema ese transporte, e entón, bueno, habería que ver se habería empresas que estiveran dispostas a facer ese servicio, canto sairía e como se financiaría. Entón, entendemos que cando menos hai que estudialo con calma, como se financiaría. Entendemos que neste caso de ocio, como apunta o Partido Popular, o razonable sería que os usuarios e as usuarias aportaran parte do financiamento, habería ver en que cuantía e canto tería que poñer o Concello. Entón, bueno, a proposta nos parece ben, pero con esa salvedade que hai que estudiar a viabilidade e a posibilidade de implantar este servicio e, desde logo, sin perder de vista outras necesidades que entendemos son tan ou máis graves que esta, porque atañen non a solo a un colectivo de ocio, senón a toda a población en xeral. Bueno, segunda intervención. Partido Popular. Bueno, nós non vemos tan claro como di o portavoz do BNG que a súa moción inclúa o que pedimos, porque aquí o que falan é de elaborar modificacións regulamentarias e orzamentarias para poder financiar o servicio. Insisto en que hai outras fórmulas que tamén se poden utilizar. Efectivamente, hai un problema de transporte e efectivamente se vai hacia outras modalidades de transporte. Eu non creo que o plan de mobilidade da Xunta vai a permitir este tipo de transporte este verán. Teño bastante claro que non vai a ser posible. Pero sí, insisto en que eu penso que, como ben di a señora alcaldesa, dados os problemas que houbo co transporte nos buses, pois sería bo utilizar ou estudiar a posibilidade de outras fórmulas, pois ben a través de convenios cos taxis, que son menos usuarios os que van dentro, a cousa non se desmadra tanto, digamos, como viña pasando nos autobuses, que houve bastantes problemas en ese sentido, e pensamos que hai que estudiar outras fórmulas e outras propostas. Insistimos en que aquí non nos parece que este recollido e que tal e como está entendemos que non é axeitada ao voto a favor desta proposta. Non nos vamos a opoñer tampouco, porque nos parecería razonable que se se pode e se é viable, pois se faga algún tipo, se favoreza a seguridade en este sentido, pero tampouco vamos a aprobarla tal e como está, porque non nos parece unha cousa tan inconcreta e sin máis, sin ter máis datos, nos parece que non é viable. Partido Socialista. Pois nós tamén consideramos que é unha pena que se aprobe así simplemente de forma tan xenérica. O representante do voceiro do BNG di que pon no número 2, no número 2 non pon nada, pon elaborar as modificacións regulamentarias e orzamentarias que correspondan para poder financiar o servicio nocturno de transporte urbano de viaxeiros do Concello de Muros. Aquí non pon, nin canto vai ser o precio do billete, nin cantos autobús fan falta, ni de onde sal. O eu non o veixo, mellor teno na cabeza e aquí non está. E el, como pensou, pois creo que o plasmou no papel. No papel non está. Bien, entonces é unha pena que esta moción non se leve, non se traia ben, non se faga de forma, vou dicir, responsable, porque está claro que está condenada a perderse, a diluirse, o sea, como todas as outras que se presentaron, o sea, non hai presuposto, nin esperamos a que ese presuposto, é unha forma moi xenérica, demasiado xenérica, non vai ir a ningún lado, vais a aprobar e vai quedar aí
no jardín do olvido e non vai valer para nada e é unha pena porque efectivamente deberíase poñer a funcionar un noitebús. Tamén quero decir que comentaba a señora alcaldesa que hai que falar con distintos transportes e quero apuntar de que iso non é posible porque non sei se sabe, pero creo que cando foi da vez pasada xa pasou o mismo, a línea de Muros, todo o que é o territorio do Concello de Muros ten en exclusiva unha determinada compañía de buses, co cal non hai posibilidade de facer ningún servicio que non sexa con esa línea. Sin embargo, si podría facerse cos taxis, por exemplo, pero con outra línea de autobuses non se pode. Co cal, eso eu creo que nos limita e nos perxudica como todas as exclusividades, que o Partido Socialista non somos partidarios desas cousas, somos partidarios da libre competencia, como debía ser neste caso, e sería bo que hubera ofertas distintas de precios para poder acoller, a competencia sempre boa, acoller a millor, a máis aceptable, e a que pudéramos levar a cabo desde o Concello de Muros. Non vai ser así porque hai unha exclusividade na línea, como non sei, creo que non o sabe, por iso dixo eso. E volvo a decir que é unha pena que caia nun caldeiro esta moción porque era importante sacarla adiante e sabemos que sin presuposto e sin poñer nada máis, sin estudiala polo miúdo e poñer unhas condicións de que foran posibles, pois que non vai ir a ningún lado, vais a aprobar e vai quedar como as outras. Aí nada. Benega? Ben, a verdade é que sorpréndenos un pouquiño, non? É verdade que se levamos 2 anos xa aquí, parece que cada vez entendemos menos de política, non? Espero que polo menos os grupos da oposición sexen coherentes, cada vez que presenten unha moción veñan co seu respectivo estudio económico, unha memoria de todos os momentos e demais, porque hasta agora ningunha moción ven así, non? Dito isto, tampouco entendemos moi ben que a portavoz dos Partido Socialista faga aquí un alegato do neoliberalismo, non? Pedindo a libre competencia. Ademais, por iso que cada día entendemos menos desto. Ou será que igual non entendemos menos cada día e senón que simplemente aquí o que se dan son excusas para non aprobar as nosas propostas. Bueno, eu só vou apuntar que non sei se é posible que outra empresa fixera este servicio ou non, pero decir que da anterior vez había xa, como hai sempre, unha concesión a esta línea e a empresa que facía non era só a actual que ten a línea regular de pasaxeiros, había outra empresa que facía este servicio tamén. E o digo porque me tocaba de cerca algún conductor. Así que, sí, había outra empresa que non é o que ten a concesión da línea que facía isto. Non sei se é legal ou non, supoño que sí, porque naquel momento se facía e creo que non houve ningún cambio legal normativo que o impida na actualidade. En calquera caso, será cuestión de consultalo. Pasamos a votar. Votos a favor da moción do BNG? En contra? E abstencións? Ben, pois queda aprobada. Bueno, punto número 6 son resolucións de alcaldía. Teñen as actas das xuntas de goberno e os decretos do mes de marzo a súa disposición. Número 7, mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? No. PP? Partido Socialista? Algúnha moción de urxencia? BNG? No. Bueno, pasamos entón a rogos e preguntas. Partido Popular. Bueno, queríamos dar conta de dúas cuestións que preguntamos no pleno pasado, que pedimos, que retiraran o contenedor que estaba detrás do mercado e que o retiraron e que tamén están procedendo a reposición de algún das árbores que faltan do paseo. Queríamos dar conta deso. Tamén queríamos facerlle un rogo. O pasado 19 de abril presentamos dúas mocións para a súa tramitación, unha pedindo que se limpen os contenedores e os espacios nos que estes se sitúan e outra pedindo a aplicación dunha exención no imposto de vehículos de tracción mecánica para determinados colectivos aos que a Deputación non lles está a aplicar as exencións existentes. Estas mocións non foron incluídas nas comisións por decisión da señora alcaldesa, alegando que precisaban informes e xa estaban convocadas as comisións. Tamén precisaba informes a moción que presenta o BNG e tramitou sin ningún, por iso
pasa o que pasa. Non entendemos esta diferencia de trato, nin consideramos justificable a súa decisión, sobre todo no que se refire á moción para limpar os contedores de lixo, xa que a Comisión de Urbanismo non estaba convocada e non supón ningún coste para o Concello, porque xa o Concelleiro de Obras nos dixera no seu día que a limpeza dos contedores era responsabilidade da empresa, pero que el non iba a vixiar que se cumplira. Nós si temos interés en que se cumpla e que se limpien, e o único que tiñan que facer é requerir á empresa e darlle unhas mangueirazos aos sitios nos que están os contedores, que además, como faga calor, pois a verdad é que, sobre todo aquí no casco, pois apestan. Vostede prefire que o Concello este cheo de porquería antes de recoñecer que temos razón e que cunha xestión mínima que non require ningún esforzo sobrehumano se poden facer cousas que redunden en beneficio de todos. Entonces, rogaríamoslle que, polo menos, o tema da limpeza dos contedores e dos espacios, os puntos de recollida, pois que o fagan, inda que non tramiten a moción. No pleno do mes de marzo, preguntamos pola renuncia á concesión do local do barrio San Francisco, que, como predixemos, estivo pechado en Semana Santa. Na documentación que nos achegan podemos comprobar que a renuncia á prórroga desa concesión presentouse no Concello o día 21 de setembro de 2016, hai 7 meses. Vimos na prensa do pasado martes o anuncio do arrendamento do local por un período de 6 meses, o que nos chamou bastante a atención, dado que as instalacións requiren unha aposta a punto importante. Entón, queremos saber se o Concello está facendo ali, ou ten previsto facer en breve, obras de acondicionamento. Se non, sería mellor sacar o arrendamento en outras condicións por un prazo máis longo, con compromiso de investimento, porque, bueno, a verdad é que para sacalo por 6 meses, pois xa o puderon facer desde setembro hasta aquí, tiveron tempo de facelo. Na Xunta de Goberno Local do día 3 de marzo, apróbase un contrato de colaboración con North Marinas, ao que xa fixo referencia a portavoz socialista, para a promoción do Concello de Muros, polo que se lle vai abonar a cantidade de 3.500 euros máis IBE. Está ben, e a nos parecenos ben que se promocione o Concello, pero preguntámonos a vostede que pasa coas entidades do noso Concello, deportivas e culturais, etc., que deixan ben alto o nome de Muros por onde pasan. Non son estas entidades merecentes de algún recoñecemento por parte do goberno local, xa que se fumaron as axudas do exercicio pasado, minda que non tuveron nin teñen reparo en pagar de entidades de fora actuacións de promoción do Concello. Tamén na Xunta do 31 de marzo podemos ver que se adxudicaron as obras do PAS 2015, a mellora das infraestructuras hidráulicas en Boavista, Baño e Freixeiro, 15 meses despois da súa aprobación. Para cando teñen previsto empezar, ou non sei o que teñen que facer, a obra do POS 2016, a de infraestructuras hidráulicas na Rocha, que tamén se aprobou, recórdolle, por unanimidade no pleno extraordinario do 15 de decembro de 2015. Non nos contestou a pregunta do pleno pasado sobre as clases de informática en Esteiro, así que ya imos a repetir. Manifestou vostede que o problema das clases de informática en Esteiro estaría amañado en breve. As clases aínda non se reanudaron. Vai facer algo a este respecto ou xa desiste e o deixa para o curso que ven? Que pasa coa xente que abonou a matrícula para este curso? Queríamos saber tamén se existe algún problema coa empresa que se encarga da desratización. Hai moitísimas queixas pola presencia de ratas na praza do mercado e nas rúas da Riba. Pedímoslle que reforcen este servicio ou analicen por que non está funcionando correctamente. A presenza continua de grandes residuos nos puntos de recollida de lixo é un problema grave ao que dende o Concello non se lle está a dar ningunha solución. Hai máis dun ano que o punto de recollida carón da estrada do Convento de Louro é unha montaña de restos de obra e de porquería. Como unha primeira medida, xa que vostedes non fan nada, rogaríamoslle que valoren a posibilidade de colocar nos contedores unha pegatina en un tamaño visible, que se vexa ben, onde se ofreza información aos usuarios dos horarios do punto limpo, teléfonos de aviso para outros residuos, recollida de residuos eléctricos, etc. Tampouco no propio punto limpo está o horario de apertura do local. Sí que figura na web do Concello, pero a web non é accesible para a gran maioría dos usuarios. Non hai ningún sitio onde esta información se ofreza de forma xeral e sexa accesible.
Creemos que antes de facer actuacións como a imposición de multas ou similares, hai que facer unha labor de información que está claro que non está chegando aos usuarios porque siguen depositando grandes residuos nos puntos de recollida de lixo. Cal é a situación do edificio e da propiedade da Escola Unitaria de Serres? En que condicións está Espina e Delfín prestando o servicio de suministro de auga potable? Teñen pensado facer algo a este respecto? Vaise aplicar algún tipo de bonificación na cuota de lixo polos moitísimos días que quedou sen recoller e que quedará? Algúns dos contedores soterrados que tanto nos deron que falar en este pleno están abertos, non sei se o sabe, pero hai varios aquí mismo no paseo que están abertos e crean situacións de risco, sobre todo para nenos, que é fácil que coelen. Pedímoslle, por favor, que os pechen ou os clausuren mentras non funcionen, se é que chegan a funcionar algún día. Seguimos insistindo para que dé a cumplimento o acordo do Pleno sobre dinamización económica do casco e o mercado. Sabemos que está a facer cousas pola súa conta sen respetar o acordo adoptado neste Pleno e unha vez máis e a requerimento dos propios implicados pedímoslle que lle dea cumprimento. Como nós tamén temos as nosas teimas, preguntamos por o muro da praia de Somorto, que xa está completamente derrumbado, se van a facer algo, recoller as pedras ou que. E tamén lle pedimos que requira ou notifique a empresa que está executando a obra de Freixeiro para que teñan especial ou poñan especial celo nas medidas de seguridade, xa que se están abrindo gabias no chan e é unha zona de circulación de nenos e de alumnos do colexio, entonces que teñan un especial cuidado na aplicación de medidas de seguridade. Nada máis por hoxe, gracias. Nada máis. Bueno, vamos a ver, con respecto ás mocións que presentaron o día 19, xa lle comentei que non se incluíron en este pleno porque estaban convocadas as comisións informativas, efectivamente. Con respecto á moción do lixo da limpeza dos contenedores, hai un planning mensual, que a empresa que recolle o lixo tamén os lava, e pasa aproximadamente unha vez ao mes lavando os contenedores. Entón, bueno, faremos un seguimento de si efectivamente os lava, penso que sí, pero de todas maneiras faremos un seguimento de si efectivamente os lava. E no caso... Pase polo paseo, xa sabe o seguimento. A ver, e no caso da limpeza do sitio onde están os contenedores, eso lle compete ao Concello e tamén lle daremos instruccións. Aínda así, si quere que traemos a moción ao vindeiro pleno, a traemos sin problema ningún. No, si... Con respecto á limpeza dos contenedores, sí que quería sinalar dúas cousas. Insisto en que estaremos pendentes se a empresa os lava ou non, pero así é todo, tamén estaría ben que axudáramos toda a cidadanía botando o lixo en bolsas pechadas, non emborcando directamente desde os caldeiros, como fai algunha xente, e non tirando fruta nas caixas de algunhas fruterías que botan así, porque, digo, porque aínda que se laven, si eso se fai, se hoxe se lavan os contenedores e mañá pola mañá ou mañán a mediodía alguén emborca un caldeiro, os 2 días, eso está outra vez insoportable. Non estou dicindo con isto que sea exclusivamente culpa das persoas que tiran o lixo malamente, pero quero dicir eu que as dúas cousas se complementan. Entón, nós pola nosa banda estaremos pendentes de que efectivamente a empresa lava os contenedores todo o que os ten que lavar, pero bueno, tamén aproveitamos para pedir a xente que bote o lixo en bolsas pechadas. Sí. Desde logo, os contenedores, os de vidrio, non nos lavaron nunca, porque vamos... teñen ao redor unha costra de porquería que vamos. E os do lixo, eu creo que tampouco, porque polo cheiro que teñen e o estado no que están, pois tampouco. Como lle decía, no tema que lle preguntaba sobre o punto limpio e a recollida de grandes residuos, pois hai que facer unha labor pedagóxica en este sentido, e igual que se poñen as pegatinas cos horarios do punto limpo e todo eso, pois tamén se pode poñer unha pegatina de que hai que botar as cousas bolsas e tal, porque bueno. Bueno, sí, por suposto. Xa que lle fai ilusión á portavoz do Partido Socialista que fale. Sí, vale, en fin. O feito de que tiren ou non tiren, que deben tirar e que non deben tirar,
Home, todos os contenedores teñen unha pegatina que indica que tipo de residuos se pode depositar en cada tipo de contenedor. Ao feito dos residuos gran voluminosos, nos mesmos contenedores figura o teléfono que hai que chamar para depositar os enseres. Sí. Os que van ao punto limpo. E o horario do punto limpo? O horario do punto limpo, hasta onde eu sei, estaba indicado no portal do punto limpo. Ao mellor tamén o arrancaron. Non fai moito. Hai un par de semanas. Respecto, e xa sigo, a eses dous ou tres ou 4 puntos famosos coñecidos como o do convento, evidentemente os residuos de obra non son para tirar aí. As latas de aceite non son para tirar aí. O cartón ben se podía depositar no contenedor de papel e cartón que hai a 20 metros. E así podría seguir. Ao fin e ao cabo, por moito que se faga desde aquí, se recolla, non se recolla, vanse limpar, evidentemente xa se foi mirar. Unha defensa dun coche tampouco é para tirarlo a duns contenedores. Os restos de poda hainos que meter en bolsas e non poden saturar o servicio. O sea, eu non podo saturar un contenedor de orgánico con restos de poda. E iso é así. E a xente sabe, porque se fan enquisas e a xente responde e sabe como hai que depositar. Despois, a deixadez ou non sei o que conleva as situacións que estamos sufrindo. Engadir tamén que o feito de que o Concello vai a recoller supón un sobrecusto do servicio, un sobrecusto que pagamos todos por o mal que fan algúns. E aí o deixo quedar. Bueno, eu quero engadir que no mes de maio o lavado de contenedores serán os días 8 e 9 de maio. Digo porque nos estaremos pendentes por si queredes ter esa información. Bueno, con respecto ao imposto, a moción que presentaron sobre a modificación do imposto de coches, xa lle dixe que a traíamos ao vindeiro pleno porque esa moción necesita informe de Secretaría de Intervención. Entón, traeremos ao vindeiro pleno, se quere como moción do Partido Popular, non temos ningún problema, pero saco os informes de Secretaría e Intervención para que sea efectiva a todos os efectos e quede xa como modificación da ordenanza fiscal reguladora deste imposto. Claro que como moción do Partido Popular, así a presentamos. Xa, pois xa o estou dicindo, non estou ocultando e non teño ningún problema en decilo, ningún ademais. Ben. Con respecto ao Bar San Francisco, efectivamente sacamos agora a concesión do Bar San Francisco por un período de 6 meses para, durante este tempo, terminar de preparar os pliegos que están prácticamente terminados para unha concesión a máis largo plazo, a 10 anos, concesión que terá que vir a pleno, que se resolverá en pleno pola duración da concesión. Esta, como só son 6 meses, é para que este aberto no verán e no otoño, se o queren ter aberto, o tempo que queran durante os 6 meses, e coa vista posta, eso, nunha próxima concesión de larga duración, 10 anos como mínimo, que, como digo, pois eso virá a pleno. E van facer algunha obra, liga por ustedes? Non facemos obra, é dicir, para estos 6 meses que non queira acoller será o mellor postor e simplemente que non queira acoller pois terá que facer unha limpeza e pouco máis. Evidentemente tampouco se lle van a exixir ningún tipo de obras ni nada que non colla por 6 meses, non se lle vai a pedir nada. Con respecto ao contrato de Normarinas, que xa saiu en 2 ocasións aquí, pois me gustaría aproveitar para explicar que se trata de unha colaboración con Normarinas, que son varias marinas do norte de España, que fan unha actividade que se chama Navega el Camino, que xa fixeron o ano pasado. Este ano, co aliciente de que remata en Muros, termina en Muros, no porto de Muros, fan o trasecto por todo o norte de España, acaban en Muros, eso lles contabiliza para o Camiño de Santiago, logo van en autobuses dende aquí ata Santiago, fan os últimos kilómetros a pé e a través de un acordo que teñen co ODEAN, pois consiguen a Compostelana. Parécenos unha actividade moi interesante para promocionar o noso concello, pola capacidade que teñen de sair en medios de comunicación e pola repercusión que ten e pola cantidad de xente que participa en ese programa. E quero señalar que os cartos
porque se é a segunda vez que sae tamén hoxe aquí, os cartos que hai no Concello de Muros, o presuposto, como todos sabedes, están organizados en partidas. E a cousa non é tan simple como que os cartos que se lle dedican a esta colaboración con un evento que, insisto, nos parece moi interesante para o Concello, os cartos de aquí non teñen nada que ver cos de outras partidas, como, por exemplo, as subvencións de cultura ou deporte, son de partidas distintas, e entón non ten nada que ver unha cousa ca outra, pódense mesturar, igual que antes se mesturaban outras cousas por parte do Partido Socialista, pero a cousa non é tan simple como dedican tanto a isto e non dedican a aquilo. Hai partidas nas que hai cartos para destinar a determinados asuntos, e hai outras partidas que non se poden trasvasar de calquera maneira, como todos saben. Con respecto ás obras do PAS, pois están empezadas, creo que falta unha sola de arriba de Baño, me parece, está xuicado o contrato firmado, e me parece que só falta unha. De feito, tamén falou vostede noutro rogo da obra de Freixeiro, é unha das do PAS. Están empezadas, a que pasa por diante da gasolinera, mas a de Freixeiro. E a outra que falta, pois non sei cando empezará a empresa, pero está o contrato firmado e calquera día empezará. Empezaron por estas dúas, pero a outra de xeito inminente. E a do POS, a da Rocha, como creo que xa comentamos tamén, a empresa renunciou ao contrato, hai que rescindir ese contrato, estamos co procedimento, deuselle un prazo de alegacións, non presentou ningunha alegación, e agora hai que iniciar un novo proceso de licitación de esa obra completa desde o principio. E empezaremos pois na próxima xunta de goberno local. Xusto rematou, creo que esta semana rematou o prazo, non? Cando rematará? Esta semana le gusta a xunta de goberno local a resolución de contratos. Está para notificarse. Está para notificar. O sea, estamos co procedimento que é longo, que como consecuencia de esa renuncia a ese contrato que estaba firmado. As clases de informática de Esteiro, polo que queda agora de curso, non imos a reanudalas este curso, quedarán para o próximo curso. E os problemas de derratización, efectivamente, xa tivemos varias comunicacións de varias persoas que din que hai ratas enormes. O comentei coa técnica de medio ambiente e me di que están vindo todos os meses a desratizar. Entón, o que fixemos foi falar ca policía local, que é a que fai o seguimento cando veñen, vai con eles a comprobar que efectivamente fan o traballo de ratización, a ver que poden facer e intensificar. Dende logo, miramos se viñeran, veñen todos os meses, e a ver que pasa. Tamén está a Brigada de Obras en contacto con algunha persoa do casco para tapar algún burato grande que había, por o que din que salen ratas especialmente. Enormes, sí. Pois está a Brigada de Obras por un lado, tapando algún burato que lle comunica a xente persoas do casco, e logo eso, o servicio de desratización que veñen unha vez ao mes, pois está a Policía Local e a técnica de medio ambiente encima deles para que sea máis efectivo. O tema dos residuos de lixo, creo que xa o explicou o Concelleiro de Obras e Medio Ambiente hai un rato na súa intervención e, efectivamente, non temos ningún problema en facer campañas de información á cidadanía, pero, bueno, si temos en conta que hai lugares nos que hai un letreiro grande, moi visible, de prohibido tirar lixo, e o tiran igual ao lado do letreiro, pois non está moi claro que lle faga moito caso. Aínda así, non hai problema, poremos pegatinas e que por información que non sea. Outra cousa é o caso que se lle faga. A Escola Unitaria de Serres, cal era a pregunta, perdón? Cal é a situación do edificio e da propiedade? Pois non o sei, a verdad, non o acabei comprobando. Teño informacións así non moi seguras, unhas me din que son de persoas privadas que cederon a escola para usos educativos, pero hai outra xente que non mo asegura tanto. Entón, bueno, a verdad é que un día por outro é algo que me quedou aí pendiente de asegurarme. E non sei, miraremos a ver. Espina e Delfín sigue prestando o servicio en base á prórroga que lle comunicamos, unha prórroga de 1 ano, ou hasta que se saquen os pliegos. Unha prórroga de 1 ano, se lle comunicou? Sí, que lle comunicamos, ou hasta que se saquen os pliegos que estamos en proceso de elaboración. En xaneiro, que era cando vencía a outra. Como?
Esa prórroga de un ano cando se lle notificou? Pois non sei exactamente o día que se lle notificou, pero mirámoslo e lle comunicamos, sin problema ningún. Non contemplamos por ahora, non falamos da posibilidade de bonificar o recibo do lixo, non sabemos se imos a facer ou non, ni siquiera sei se é posible, tería que consultalo con intervención. Non sei se están recollidas esta posibilidade de bonificación. Non o sei, habería que miralo. Contenedores soterrados revisarémolos, se hai abertos que se pechen e que me queda? E muro da praia de Somorto, non sei, Quintela, se sabes algo del. Bueno, pois nada. Partido Socialista. O de dinamización económica do mercado. O de dinamización era un rogo, non? Apunteino como rogo, que rogaban que Pedíamos o retomara. pedimos que lle dé cumprimento, sí, rogamos. Partido Socialista. Pode ela facer preguntas? Sí, sí. Que pasa co antigo campo de Artón en Esteiro, que no seu momento era zona verde, agora parece ser que é un aparcamento incontrolado de coches ali. Si sendo vostede a presidenta da Mancomunidade do lixo, ahora mismo ten algunha información máis sobre os contedores soterrados? Quería pedirlle, se pode ser, que a Carroceta vai a Portocarral a quitar todo o canto hai ao lado dos contenedores, porque ali hai desde defensas de coches hasta podas, rodas, colchóns e de todo canto hai. Está pejado xusto a unha marquesina de bus escolar. Entón, si pode ser, porque está convertindo nun vertedeiro incontrolado aquilo. En San Francisco, ao lado, na zona da parrilla de Antonio, por ali, se poden repintar as raias de aparcamento e as zonas amarillas, porque sin esas raias pintadas a xente aparca onde lle sale das narices, no verán vamos ter bastantes problemas. Pola miña parte, nada máis. Moi ben. Contesto, fago eu. Sí, Fago eu. usted. Eu vou volver a preguntar sobre a colaboración esa de Normareas. Di que o custo desa colaboración son 3.500 euros masiva, pero tamén pon que pagarán o colaborador, que é o Concello de Muros, os autobuses necesarios para levar a xente que veña a Santiago. E tamén pon que se lle servirá un buffet. Queremos saber canto é o coste desta colaboración e en que, e di vostede tamén que é unha moi boa propaganda para o noso Concello e queremos saber onde vai salir en que medios van a salir esa noticia, porque a última vez que viñeron os cazadores aquí non saleu, creo que saleu nunha revista de Cataluña. Queremos saber que pasou ca denuncia de Comisións Obreras con respecto ao problema que tiña cos traballadores, porque non volvemos a saber nada máis. Enrique con H pasa unha factura de 6.000 euros. Queremos saber de que é. Tamén queremos saber por que a Eventos Insuela SL, que é unha sociedade limitada de Ribeira que non se ve aquí, porque se lle firmou un convenio de 1.450 euros. E logo tamén con respecto a Espina e Delfín, acaba de dicir que lle fixo unha prórroga do contrato de un ano, o sea, está claro que se van a cumprir a prórroga de 5 anos a este paso, porque se van 2, pero queremos saber se fixeron algún tipo de reclamación sobre a débeda que ten Espina e Delfín coa Mancomunidade de Agua. Dixéronnos a última vez que estaban facendo outro estudio económico, se ese estudio económico xa está feito, se se fixo algunha reclamación, porque seguramente eses cartos valerían para pagar moitas cousas no Concello, ou se lle vai a condonar a deuda e se vai deixar a Espina e Delfín sin que pague esa deuda, e porque esa prórroga de un ano que se lle concedeu non se trouxo ao pleno polo menos unha mínima información para informar ao pleno de cal é a situación do contrato que por culpa súa perjudicouse porque non se acordou de notificarlle o fin do contrato no plazo que marcaba a lei.
E creo que nada máis. Tuve unha reunión outro día cos do GES. Que vai algún problema? Que pasou con a xente do GES? Algo máis? Pregunta máis que puxeron? Non. Non. No? Bueno, con respecto ao aparcamento no Artón, hai moitos anos que están aparcando coches no Artón de xeito incontrolado. Estivemos outra vez hai poucos días no Artón, o persoal da Brigada de Obras e eu mesma ali, vendo como solventar ese problema. Ese problema e algún máis que hai ali na zona do Artón. Había madeiras estropeadas que xa se arreglaron, hai un paseo de pedra que hai pedras soltas que vai ir a brigada pouco a pouco a repoñelas tamén e outra pista de zahorra que hai que repoñer de zahorra. E estivemos falando tamén do problema do aparcamento de coches. Entón o que decidimos foi ir o que nos parece máis efectivo, colocar obstáculos para que literalmente os coches non poidan acceder á zona verde, a onde está a herba. E en estes días, non sei se xa empezaron a colocar, son pedras, tal cual. Non sei se xa empezaron a colocar, pero iban a empezar estes días. Non sei se xa hai algunha, porque iban a ir pouco a pouco, que son bastantes as que hai que colocar, pero estaban niso. Sobre os contenedores soterrados hai exactamente a mesma información, iso non ten nada que ver con que a presidencia da mancomunidade estea nun lado ou estea noutro. A información é exactamente a mesma e os problemas que hai para que poidan entrar en funcionamento son exactamente os mesmos, que son os mesmos que había cando o Partido Socialista xa tiña a alcaldía do Concello de Muros. Exactamente os mesmos. Polo mesmo que non podía ser daquela, sigue sin poder ser agora mesmo. En canto ao lixo en Porto Carral, pois, bueno, pasaremos a recollelo. Hai máis puntos de vertidos incontrolados como este, de acumulación de residuos, e pasarán a recollelos. Levan tempo, pois pasarán a recollelos. Ao lado da Marquesina, sí. Xa notei que están ao lado da Marquesina para lle dar prioridade, vale? Está ao lado dos rapaces. De Marquesina de transporte escolar, disme, non? Vale. Bueno, enviaremos tamén a Brigada de Obras a que pinten as prazas de aparcamento, sobre todo as liñas amarillas, que supoño que será o máis importante, pero que fagan as dúas cousas. As prazas de aparcamento que tamén nos pediron que parecen importantes. Vale. Con respecto á colaboración en Normaninas, efectivamente a colaboración son 3.500 euros máis IBE e hai autobuses e un bufete, efectivamente. Autobuses son un ou dous, dependendo das persoas que veñan, como máximo 2. E o bufet, pois non sabemos exactamente canto vai a costar. E en que medios vai a sair, pois non o sabemos, porque vai a depender dos que acudan, igual que pasou ano pasado en Periodipesca, que sí que saiu en varios medios de comunicación, diga vostede o que diga, pois os medios nos que vai a sair pois vai a depender dos que acudan á presentación e os que respondan ás notas informativas e as notas de prensa que se lles envíen. Con respecto á denuncia de comisións obreiras que pasou, pois nada, fomos á inspección de traballo, estivemos coa inspectora de traballo, o representante dos traballadores, do sindicato e eu e outro funcionario do Concello, perdón. E aquí non chegou absolutamente nada de inspección de traballo. En calquera caso, estamos dando resposta ao que solicitaba Comisións Obreiras, que sea o mesmo que solicitaban aquí a través do Comité de Empresa. É dicir, non houve ningunha novedade porque xa se estaba facendo cando fomos a Coruña a inspección de traballo e síguese facendo na actualidade. Con respecto á factura de Enrique con H, pois miramos exactamente de que proceso era, porque é de algún suicio, da representación do Concello en algún suicio, como todas, e lle decimos sin problema exactamente de que proceso judicial é. E con respecto de eventos insuelas, pois agora non recordo exactamente de que era, pero creo que era de unha publicidade, non un convenio, senón que era contrato de unha publicidade. Pero, si quere, tamén miramos exactamente de que era. Reclamación Espiña del Fin, xa lle dixemos, e xa o sabe, que hai que botar os cálculos do canon e para iso se contrata unha empresa que faga os cálculos do canon exactamente que hai. Porque as contas que había feitas aquí estaban feitas, non sabemos como, porque non había información económica da empresa de Espiña del Fin.
Pideuselle, aportouna e agora hai que elaborar. Estaba, no, e vostedes xa o sabe, xa se comentou aquí, ademais, na Xunta da Mancomunidade. Estaba a interventora, que agora xa non está aquí, facendo eses cálculos, pero en vista a súa complexidade, acordamos ademais que o fixera unha empresa e niso estamos. Tanto vai cobrar esa empresa? Non teño aquí o dato. Pero xa contrataron esa empresa? Con respecto á débeda, non se lle vai a condonar a débeda, evidentemente, reclamaráselle todo o que se considere que hai que reclamar, pero hai que reclamar con xeito, non é cuestión de reclamarlle 2 millóns de euros en base a uns cálculos que non se sabe moi ben como se fixeron. E en canto a reunión cos GES, tuven varias reunións cos GES, efectivamente nesta semana tuven unha, pero xa tuven varias desde que estou aquí, hai menos de 2 anos e tuven non sei se 3 ou 4, non sei, xa perdín a conta. Esta en concreto era para falar dos grupos de cotización dos GES, para aclarar se grupo 3 ou grupo 4. Para iso era. Pois non pasou nada, eles aportaban a súa idea e eu lles dicen a miña, lles dicen que entendía que legalmente lles corresponde o grupo 4, de todas maneiras, se hai sustento legal, base legal para que pasen o grupo 3, por min non hai ningún problema que pasen o grupo 3, pero legalmente quedarán no grupo que legalmente lles corresponda. E iso foi no que quedamos, que íbamos a volver a consultalo, porque eu só consultei e me din que no grupo 4, así se comentaba tamén na mesa de contratación co comité de empresa, pero bueno, había algún membro do GES que decía que el pensaba que había argumentos polos que se podía justificar o pase ao grupo 3. Entón, lle dicen que o volvería a consultar, que se realmente era así e había base legal para que poidan pasar ao grupo 3, pois que pasarían ao grupo 3, e senón que a nosa proposta... Están no 3 ou no 4? Cal están agora mesmo? No cadro de persoal que se publicou no BOP están no 3, porque foi o cadro de persoal aprobado co orzamento do 2015 e en ese cadro de persoal aparecen, non sei por qué, no grupo 3, pero están cobrando en nómina co grupo 4. Están cobrando co grupo 4 e no cadro de persoal están co grupo 3. Algo de menos si, hai moi pouca diferencia, pero algo de menos si. Vénega. Hai noticias sobre o arranxo do paseo marítimo do Esteiro? Pasan os meses e seguimos a instalar o repetidor de televisión en Santa Catalina. Hai vista de que se remate dunha vez coa instalación? Hai resposta de Telefónica a Movistar para a dotación da DSL a Abelleira e Torera? Sábese algo da reclamación feita a costas sobre as obras na Creuda? No caso de que non se saiba nada, teñen pensado o goberno local tomar algunha iniciativa neste asunto? Seguimos sen dar ningún paso ao respecto do plan de dinamización do casco histórico. Teñen pensado convocar a mesa sectorial? Están cobrando os trienios todo o personal laboral que ten dereito a eles? Por que non se modificou a ubicación do poste da luz da baixada de Ventín en Abelleira ao que o goberno se comprometeu que a Asociación de Veciños Austreira fai máis dun ano? Vaise presentar un borrador dos orzamentos para o seu debate? Vaise engadir nestes orzamentos unha partida para comezar co arranxo do Cine París? Unha vez máis, rogamos que se elabore un plan de mantemento xeral que atenda de feito eficiente a todos os espazos públicos do Concello. Rogamos que se mellore a señalización e os horarios na parada de buses. Rogamos novamente que se dote de internet a Casa de Sorribos, xa que está a realizarse cursos e charlas informativas e facilitaría moito este tipo de actos. Rogamos que se comecen as obras comprometidas coa directiva da SD Esteirana para a ampliación dos vestiarios femininos e a instalación de 2 torres de focos no campus de Luís Vara para ter un alumeado digno. Nada máis e boas noites. Mira, con respecto ao arranxo do paseo de Esteiro, a última información que teño do xefe de costas é que está en fiscalización en Madrid o proxecto, é o último que me dixo Rafael Leimil. Con respecto da televisión de Abelleira, pois están traballando no proxecto e na consecución dun terreo que non está sendo nada fácil, porque ten que cumplir con patrimonio, coa posibilidade de repetir, de recoller e repetir a señal e ademais cos retranqueos de 5 metros que ten que ter o poste os lindes, é dicir, coas dimensións do terreo e que haxa alguén disposto a vendelo e aí se está traballando. Había un terreo que sí que conseguíramos que estaban dispostos a vendelo, pero non sei se dá as dimensións. Aí están traballando. Fomos a falar con varias persoas,
con varias persoas. Había unha señora que tamén vendía, pero logo pedía 10.000 euros polo terreo. Non sei, é ese o home. Eu non sei como se chama, porque está un técnico O e... último que se conseguía non dá, non chega, fan falta máis. Non é grande abondo. De ADSL, Tono? No tema da DSL, cando se instala a antena, instalase non un amplificador de señal. De obras da Creba seguimos sin saber nada e o que podemos é requerir información por escrito, se queredes. A costas. Pois facémolo. Con respecto aos trienios, aínda non os cobra todo o persoal, están traballando en tesourería e intervención e van completando expedientes e van cobrando a medida que van terminando expedientes. Pero aínda hai bastantes persoas que aínda non cobran os trienios. De todas maneiras, o compromiso que chegamos co comité de empresa é que cobren todos os atrasos dende o 1 de xaneiro de 2016 e empecen cando empecen, cobran todos desde aí. Vale, non empezan a cobrar desde o momento que tal. Uns van a tardar máis que outros, pero todos van a cobrar desde ese momento. No poste baixada de Bentín fixemos en varias ocasións e dende hai moito tempo as gestións coa compañía eléctrica e creo que estaban pendientes de unha autorización de costas porque teñen que colocar un transformador abaixo. Entón están esperando que Costas lle responda a autorización, lles de autorización. Para sacar o poste colocan un transformador abaixo e estaban agardando con eso. Cos orzamentos, creádelo ou non, e digades o que digades, seguimos traballando neles, a pesar de que estamos sin interventora, o cual dificulta moito, porque hai unha interventora accidental, pero aínda así, por suposto, moitísimo máis lentamente, seguimos traballando neles. Outra cousa é cando poidamos traelos definitivamente. E o resto eran rogos, non sei se me queda algo. Unha partida do Cine París para incluir nos orzamentos. Vale, bueno, témolo en conta para os orzamentos, pero bueno, esa ten que ser sí ou sí. Non sei se me quedou algo, creo que non, non? Non, bueno, pois entón con isto rematamos. Boas noites e gracias a todos.